damos conta da nosa aposta pola continuidade desta de, de importante iniciativa que comenzou a súa andaina no ano 2010 con motivo do ano Sacobeo da celebración do Sacobeo. Esta terceira edición supón un novo empeño, un empeño realista, a vida conta das momentos que nos toca vivir, para complementar as programacións musicais que xa existen en Galicia, facilitando o acceso ao noso público a algunha das manifestacións máis importantes e de maior calidade da música internacional contemporánea.